Naqueles domingos de fútbol dos anos 60, cando o Catuxa xogaba como visitante nos campos da Bisbarra, campos pouco acondicionados naquela hora para a práctica do deporte, a afección tamén se desplazaba co equipo para animar aos seus futbolistas nuns partidos nos que, de cando en vez, saltaban chispas cos seareiros e xogadores do once rival, uns feitos que, ocasionalmente, tamén acontecían no propio terreo de xogo da entidade que presidía Luís Durrillón. O fútbol era todo. Era todo naquele momento para toda a xente que había por aquí adiante. A Catuxa era un viveiro de xente que lle gustaba o fútbol. O sea, a xente tiña polo fútbol aquí unha afición tremenda. Home, recordo unha vez, fomos xogar a Callón, 2 ónibus atacados de xente, íbamos de pé. Bueno, a xente que iba a ver o partido dos xogadores íbamos sentados. Iba o xogador de Campos cunha gaita que tampouco sabía tocar, e unhos 5 ou 6 con unhas follas de bacalao colgadas. Depois estiveron comendo no bacalao no campo da costa. Arteixo, en cada esquina había un equipo de fútbol. Empezábamos por Meicende e terminábamos en Larín. Non xoguei, pero gustábame moito. E íbamos a todos os sitios, foramos a Lañas, a 50.000 sitios, a Pastoriza, co Catuxa. A mí, eso, que me gustaba ir, pero gustábame o fútbol. E se iba a Peixaco, que se iba eu que sei, a sitios de lonxe, aí vamos as mulleres, e reñíamos unhas cas outras. As de aquí, nós, porque nós volvíamos polos nosos, non? E elas, as outras volvían polos outros. E nós discutíamos. En Peixaco, tuveramos unha agarrada, meu fillo. Mi má. Ali unha, porque a min hasta me dixo, anda que Raúl foi para a Catuxa porque eu non quixen. E dixen, que lle dixo Pila, quería lo traer para Peixaco. Mira, que non sabía eu, quería lo traer para Peixaco. Pero bueno, a ese balón, cando viña polo aire, eu xa temblaba. Onde eu dai de cabeza, eu xa lo pasaba. E cando estaba mollado? Porque era un balón que era de mallobas. E os campos, meu campos había que velos, ou tiñades que velos vos. O campo da costa que era de Callón, do Club del Mar, que estaba a 2 ou 3 kilómetros de Callón, lá no medio do monte, ibas en coche e viñas no coche. Pero saías do coche e metías no campo, e xa con ver o campo, dixiste, bueno, pero isto que é? Isto é para que un tractor e daralo, porque aquí todo era gravilla, todo era ali, o que aí ali desfacías. O mellor campo era pequeno, pero era o do Larache. O campo da Brea, pero no campo do Seiro, ali había unha pedra no medio. Había un rego. Unha pedra. É como se foran, sabes, nos prados que facían regos para que a agua correra, para que se dividila para os lados. Pois no campo do Seiro facía igual. E no Arteixo, nos cabalos, cando nos juveniles, nada, ali enterrabas hasta a rodilla. Xa aí chamaban ao campo, xa non o nombre que era. Despois a lavarse ao río. Ali non había ducha ni nada, ao río. Pero era o que había. Campos malos, balóns malos. Nós o partido en Bados tiñamos era cando viña aquí o Sueus, o Peixaco, e o Larache, incluso. Eu non queira, claro. Pero máis era cando viña o Peixaco, teria moita xente que ia aquí, daquela, que era moito partido. E os Sueus tamén. Ti non te acordas que o Peixaco viñeron tirar bombas aquí? Porque claro, aí o rollo viña porque o Peixaco xogara aquí con nós. E ganaran 2-1. Entonces, no mes de darlle os puntos ao Peixaco, deranlos a nós con razón. Porque xogaron 20 minutos con 11 xogadores. E Varela, como estaba preparado, chamou a... En que minutos expulsou ao porteiro de Caión, que era Miguel? Entrou o porteiro, a máis seguiron con 11, e tiñan que retirar un do campo. Aquí dunha vez veu a policía, a Guardia Civil, que veñan a xogar o Seiro, e viñeron aquí ao campo, que me acordo ben, Varela que falleciu, Casas non sei se falleciu, e viñeron aquí e formaron un galeo aí. E o árbitro era de Peixaco, tal Varela. Entonces, o árbitro non sabía o que había que facer. E eu era o delegado do campo, e dixen eu, mira, eu tiña aquí un reglamento que eu traio para o campo a mal brazalete. Dixen eu, mira, aquí hai isto. E dixen a Guardia Civil, oiga, ustedes para afuera, ao lateral do campo. Ustedes van a tomar aquí cando eu chame. E usted que manda ten aquí, dixen eu, máis que ustedes.
e dixome, bueno, nosotros non estamos ao alcance deso. Dixe yo, bueno, pois ustedes están aí, se o seu chaman, se o público se mete ao campo, é outra cousa. Pero eso é un follón que hai entre os xogadores. E ustedes non teñen que pisar o campo a nada, aquí mesmo. Cos suevos houve aquí un lío terrible. A Costa, cando lle deron, que era o presidente Luís, que morreu tamén, deronlle con unha pedra e tamén con marchar co... E despois, cando nos tocou de ir a suevos, todos estaban enfermos. Sabes cantos xogamos? Non che mito nada que eu acordo ben. 7. Bueno, a Suevos, eu ali nun partido non foramos porque, joder, tiñan unhas xoradas. Foramos 8 nomás, ou 10. Pero unhas tiñan xoradas, joder. Eu fora, Antolio tamén fora. Ti non te acordas dun partido que foramos que estaba o campo lá abaixo de todo. Sí, un campo. Ali tamén íbamos a pé, cambiábamos no bar de Villaverde. Despois, abaixo, xa estaban as vellas sentadas por aí, que había un carreiro e con pau, Estaban cos paus para que non se pisara que iba ali, hombre. E acordame que ali xa que sempre pitaban un árbitro que estaba en Nimo. Sí, para era o árbitro. Ali non había quen ganara. Pitando ese señor non había quen ganara. Pero tamén a persoada que comía ese señor ali, pois a jugar o partido. La verdad es que yo de los árbitros no tengo ninguna queja. En todos los partidos que hemos jugado, pues los árbitros se equivocan igual que los jugadores. Los árbitros han tenido actuaciones que, bueno, unas veces beneficiaban a uno y otras veces a otro. Pero verdaderamente no se puede hablar mal de los árbitros porque realmente es lo que es.